de corda. Presentoos a Adrián Martínez Pereiro, luthier, sito na Coruña, que vai nos presentar este interesante proxecto de un chelo 4 historias. De seguro que vais aprender moitísimo sobre a construcción dos nosos instrumentos da familia de corda, porque isto é extrapolable a un violín tamén. E nada, deixo vos con eles. Moitas gracias. Bueno, pois moi boas a todas, a todos, pequechos, maiores, pequechas. Moitas gracias ao Conser, porque, bueno, o Conser realmente foi unha das entidades que colaborou apoiando este proxecto cando comezou a dar os seus primeiros froitos, cando empezou a nacer. E, pois, a mí me fai hoxe unha especial ilusión estar aquí, a verdad, convosco e compartir convosco isto que empezou como unha locura e rematou nun formato de instrumento, non? Bueno, eso, eu son luthier de corda frotada, dedícome á construcción de instrumentos de corda frotada, violín, viola, violonchelo e contrabaixo, reparacións e mantenimiento, e estou na Coruña. Bueno, estudei en Bilbao, nunha escola de lutería que hai ali durante 3 anos, previamente estive na Escola de Artes e Oficios de Vigo, e cando rematei a escola, estive, bueno, dun taller a outro, probando, coñecendo, compartindo, e tiña na cabeza, dende que estaba en Bilbao, que debía algo aquí, a Galicia, que debía unha parte de min que quedara de alguna forma un pouco orfa. E me empecé a plantexar a posibilidade de ver que nos podía aportar a materia prima galega na construcción de instrumentos musicais. Dito así, é algo que parece como moi potente, pero realmente, se nos retraemos un pouco atrás, na guitarrería, por exemplo, as tapas de ciprés das guitarras, decíanse que eran as mellores, porque ciprés era a mellor madeira, e realmente, moitos guitarreros, moitos estudiosos da construcción de guitarra, dixeron que non é que fora a mellor, sino que era a que había na zona. Iso entonces fainos pensar un pouco no local, na idea de por que temos que poñernos noutro punto do planeta para obter unha materia prima para facer un instrumento, A idea non é escachar ao 100% coa parte histórica, pero sí que darlle unha proposta de ver que nos pode ofrecer a materia prima dunha zona, concretamente neste caso de Galicia. Bueno, vou así presentar un poquinho o contido do evento, as persoas involucradas e os axentes, que é un chelo 4 historias, porque se chama así, e que hai detrás. Vese ben, verdade? E me escoitades guai? Para ahora que empezo antes de que leve, pois, bueno, vai, se me escoitades ben, perfecto. Vou vos presentar un anaco do que é o vídeo promocional deste proxecto e falarei un pouco da construcción de instrumentos, concretamente algúns apuntamentos sobre acústica e sobre a construcción do violonchelo. Tendremos un peche musical amenizado por Juanjo no chelo e por Campello o piano. Logo, bueno, nos contarán que obra van a presentar e nada, eso. Bueno, estas 3 imaxes gústame moito telas presentes, porque son as 3 árbores clásicas que se utilizan na construcción de instrumentos históricos, aínda que foron cambiando ao longo do tempo, Temos o abeto á esquerda, a Picea abies, á dereita temos o arce pseudoplátanos, o arce, e abaixo temos o ébano. Bueno, vou enseñar en formato máis pequeno. Este, por exemplo, un violín que está feito con madeiras, digamos, das denominadas históricas ou das máis utilizadas na construcción de instrumentos clásicos. O arce é o fondo do instrumento e os aros. A tapa é o pino abeto, o Picea abies, e o ébano é o diapasón. Logo o mango tamén é de arce. Mais ou menos coñecemos as partes un pouquinho do instrumento. Mais ou menos, bueno, máis ou menos. Bueno, este é un pouco, digamos, a forma de corte da madeira. Normalmente, cando estamos acostumbrados a ver tablas de madeira cortadas, pois vemos un tronco cortado así, no que chamamos corte tangencial. É o corte máis utilizado en carpintería clásica porque é o que permite un maior aproveitamento da madeira, en si do tronco. Nos damos un giro pola parte física do que ten que aguantar ese instrumento en canto a presións. Entonces, este tipo de corte normalmente non é moi conveniente para a construcción de instrumentos como violín, viola, violonchelo, Nos utilizamos o que lle chaman aquí en Galicia corte ao cuarto ou corte radial, que, pois, se o vedes así, como unha especie de quesito, se cortades un quesito así, E de aí, dese quesito, cortamos outro trozo e se abre como un libro.
e iso nos permite facer, pois, dúas pezas, unha pegada ao lado da outra. Que, bueno, ahora aquí non o vedes, pero de cerca, vedes aí que ten como unha línea mellor, aquí non se ve tan ben, pero aquí ten unha línea e vai pegada. Pode ser dunha peza solo ou de dúas, eso xa dependendo un pouco de que modelo queres facer ou de que tipo de traballo fagas ti en cuanto a construcción. Un poquinho as partes, porque está ben presentar as partes para falar con un pouco de propiedade, non? Porque ás veces sí que lle digo, oye, sabes o que son os aros? E me din, los aros, pues, non sei que é os aros, la voluta cual é? Pois así, máis ou menos xa sabedes, a parte de arriba é a voluta, así vemos desde aquí. Bueno, estos son as clavijas, vale? E isto é o mango, esta parte de aquí, vale? A parte de atrás, sabes como se chama? Algún de vos, algunha? Chámase fondo, vale? E a parte de diante, sabes como se chama? Tapa. Moi bien. E esta de aquí dixen antes, a ver se estades atentas. Moi bien. Dentro hai unha parte moi pequeniña que se chama contraaro, que fai, digamos, un aporte de soporte de instrumento por dentro. E logo, pois, bueno, temos a mentonera, o cordal, a ponte, o diapasón ou batedor e o botón. Vale, estos son as efes do instrumento e, bueno, pois logo as cordas e o músico, ou a música. Bueno, pois vou falar un poquinho de que é este proxecto realmente. Un chelo 4 historias nace co obxectivo de presentar as persoas que impactaron culturalmente, históricamente ou artísticamente nun dos puntos de cada unha das 4 provincias de Galicia. Eu coñecín 4 historias que me deixaron, bueno, 3 historias que me deixaron abraiado, non? Dúas delas coñecías porque crecemos á par, somos máis ou menos da mesma quinta, e chamábame moito a atención como creaban elementos artísticos ou como impactaban como emprendedores rurais en zonas deshabitadas de menos de 100 habitantes. A primeira historia, ordenando dende a Coruña, que é de onde son eu tamén, é a de Iván. Iván é un amigo meu que é escultor, o que pasa é que fai unha escultura un pouco particular, fai escultura en motosserra. Non sei se vos imaginades como é con a motosserra a traballar a madeira, pois é algo como moi potente, non? Como moi poderoso. Pasa que asociamos a motosserra ás veces como a destrucción, pero realmente é un elemento creativo, unha ferramenta creativa. Iván estuda, e máis eu estudamos xuntos, somos vos amigos, dende rapaces. E, bueno, pois é un rapaz que xa presentaba unhas cualidades artísticas nos estudos de secundaria de moi alto nivel e decidiu enfocarse por aquí. A día de hoxe, pois, el foi un dos representantes en España no Campeonato do Mundo de Escultura en Motosserra, onde tallou un gorila de 3 metros de madeira e ali botou 15 días compartindo con persoas de diferentes puntos do planeta que é a escultura en motosserra, non? Pois a día de hoxe Iván é unha figura para mí moi importante, para a xente que estamos no campo das madeiras tamén importante, pero sí que se entera esa proyección realmente que se merece unha persoa que fai unha labor tan importante e tan interesante como a que utilizar madeira local e crear elementos artísticos como unha motosserra, non? Iván é a persoa que representa a provincia da Coruña, é a única madeira que, se mirades para ese chelo, non se ve porque vai por dentro do instrumento, que é a que axuda aos aros, se chama contraaros. Pois é unha madeirita que vai por aquí, por dentro, e fai un soporte estructural do instrumento. En este caso, Iván aportou unha madeira un pouco particular, non é unha madeira nativa de Galicia, pero sí que é unha madeira plantada en Galicia, moi utilizada en moitos xardíns, posiblemente a coñezades, anda que non polo nombre, pero xa vedes a mellor vos sona, que é o pino de Oregón. O pino de Oregón é unha madeira moi utilizada en horticultura, nos xardíns, nas casas, é unha madeira moi interesante, moi densa, moi rojiza, que inicialmente iba a ser para a tapa, pero logo conto-vos por que foi para os contraros. A cuestión é, a veces me din, pero se o pino de Oregón é de Oregón, o sea, non é daqui galego, como utilizas? E eu penso e digo, e o eucalipto é galego ou non é galego? Non, está en Galicia, non digamos é unha árbore autóctona, pero sí que forma parte da cultura ou do imaginario de Galicia, non é un árbore máis, non é culpable de que este aquí, a árbore como tal. E o pino de Oregón, pois, forma parte tamén dos xardíns de moitas das casas aquí de Galicia, entonces, pois, decidimos utilizarlo como madeira, como proposta de madeira. A segunda historia é unha historia que tamén seguín dende moi cerca, porque, bueno,
Javi, ademais tamén de ser a miña quinta, cumple o mismo día que a min tamén, entonces é así como moi curioso. Javi é un emprendedor rural, con 19 anos marchou para a zona do Courel, non sei se coñecedes a Serra do Courel, se vos sona, bueno, pois é un xeoparque, a da hora acaban de declarar o xeoparque, e chegou ali á montaña e viu aquilo e quedou abraiado. Entonces el dedicábase ao entrenamento de élite de tenis, entrenaba xente que se estaba profesionalizando a un nivel de moi alta competición para tenis e ele era entrenador. E decidiu deixalo todo para emprender un proxecto rural e con 19 anos marcou a súa primeira casa en Seceda, nunha aldea do Courel. Cando pois, non había aínda nadie vivindo na montaña, estaba completamente deshabitada, había moi pouca xente vivindo realmente. Javi ten un proxecto que se chama Lar da Cima e a Barreira, el ideou recuperar dúas casas, concretamente Lar da Cima, que é a que vedes detrás de él, bueno, este chico, non sei se se ve máis ou menos dende aí, Lar da Cima, que se chama Lar da Cima porque, como podedes ver, as casas na montaña, sobre todo no Courel, nos Ancares, están todas moi pegadas, de feito, algunhas non ven ao monte, non, porque iban aproveitando pouco a pouco as paredes das outras casas, como pasou ca muralla de Lugo, que se iban pegando toda esa muralla. Pois Lar da Cima é unha casa particular, porque estaba no alto de todo da aldea. El comprouna, rehabilitouna, e o seu objetivo era claro, quería manter, ao menos nun 80-90%, a utilización de castiñeiro da zona. O Courel ten unha reserva de castiñeiros moi bonita, moi interesante, e el decidiu ir cortando parte e aproveitando parte da que tiña. Concretamente, Javi, pois foi o que aportou unha madeira moi interesante, que é o castiñeiro, que é a madeira máis antigua deste instrumento, ten máis de 110 anos, e é a que va os aros do instrumento. Esta madeira aquí. Logo, se vos apetece chegarvos a velo, encantado de comentarvos de cerca, se queredes. Bueno, esta madeira, pois, é moi especial tamén para min, porque cando Javi entrou nesa casa, eu fora a velo a pouco de chegar, e lembro que a casa estaba toda chea de hollín, porque non tiña cheminea. A xente abría algunha fiestra e salía o fume, pero era negro, completamente negro. E lembro que o suelo era negro, era oscuro, non se vía case madeira, de feito non se sabía moi ben realmente que era, se era cemento que era, pero era unha madeira que estaba completamente reventada do uso, desgastada. Pois esta formaba parte do chan da casa, e concretamente este lado, non sei se se ve, que ten unha zona bastante máis escura, vedes que se ve como máis negra. Pois esta pensamos que era unha das tabas que estaba pegada xusto á lareira da casa, onde estaba a gramalleira. Entón eu, cando empecé a traballar por descoñecemento, seguía traballando e dicía, pero que pasa aquí que non sale este negro? Que é? Logo, falando con el, pois evidentemente chegamos á conclusión de que efectivamente era unha das madeiras que estaba pegada á lareira e co fume do tempo, co curación dos chorizos, posiblemente, e da carne e o que se facía na cociña, pois foi quedándolle ese color. Entonces esta é a madeira máis antigua do instrumento e forma parte del. Javi, digamos que representa a provincia de Lugo e, pois, bueno, este é un pouco a súa historia. El tamén participou na recuperación da entrada do oso ibérico, que non sei se sabedes que tamén está entrando pola zona da montaña, cada vez hai máis datos que contrastan que hai pegadas e hai zonas nas que se está empezando a sentar. El está metido nese proxecto, bueno, estaba, agora non sei se realmente sigue en continuidade ese proxecto ou non, e a maiores, pois, é un auténtico promovedor do potencial natural que ten o Courel. Outra historia de Pedro e Elba. Pedro e Elba teñen un proxecto tamén moi semellante ao de Javi, con algunhas diferencias. Os dous son emprendedores rurais. Concretamente Pedro é de Casallo, non sei se vos sona Casallo. Pois Casallo é unha aldea deixada da man de Dios ali, na fronteira, de feito para ir, entras medio polas médulas, volves a entrar en Galicia. É unha aldea moi bonita en Ourense, que tivo a problemática das minas, porque eran minas pizarreras, todo o que os rodeaban. Daquela eles, el que dali, a Elba da Coruña, el decía, de feito decía, eu síntome como cun obliga de estar aquí, de quedarme aquí, pero que tamén decía que se sinto orgulloso de ser un guía de montaña, porque eles fan guías de montaña por un dos ecosistemas máis importantes da Península Ibérica, que é o Teixedal de Casallo, que é un bosque de teixos.
Os teixos non sei se vos sonan, son unhas árbores bastante curiosas. Unha árbore que está moi asociada ás pócimas, está moi asociada tamén ao envelenamento. Se non coñecedes, vos animo a que busquedes, é unha madeira moi interesante. E utilizábase moito, sabes para que? Para os arcos medievais. Por que credes que se usaba para os arcos medievais? Porque era moi flexible. Entonces tirabas un arco e volvía ao sitio. Bueno, pois foi unha desas madeiras que case se exterminan na época medieval porque se facían moitos arcos de guerra. Daquela, a mí me chamou sempre moito a atención o teixo, porque sí que se utilizaban instrumentos de corda pulsada, como suele ser o laúd medieval, tamén se utilizaba en guitarra barroca, en algún caso, pero nunca o vira en corda frotada, e bueno, pois eles propuxeron a idea, propuxenlles a idea, pareceulles interesante, fun a coñecer un pouco máis do seu proxecto e quedei fascinado. Restauraron a antigua escola de Casallo, que foi taberna tamén, e fixeron un ecoalbergue cun proxecto super bonito, que ten guía de montaña na zona de Penatrevinca e na zona toda do Teixadal de Casallo. Están as minas de Wolfram da Segunda Guerra Mundial, onde se extraía o Wolfram para facer o tema relacionado coa munición, e que chaman a zona dos alemáns, é un sitio moi interesante. Ten unha historia moi bonita Casallo, porque onde está ese monte, ademais, foi onde houbo o último resquicio da resistencia antifranquista leonesa galega. Chamabanlle a Cidade da Selva, que acaban de hai pouco escribir un libro e facer un documental, tamén vos recomendo, porque eu moitas destas historias funas coñecendo a raíz de coñecer estas persoas e me parecen fascinantes o que hai nesa montaña e o que esta xente decidiu preservar e invitar a xente a que veña e coñece. E bueno, e a outra é a miña realmente, puxen en Pontevedra, ainda que eu son da Coruña, porque aí foi onde comecei a estudiar lutería, e para min Vigo foi un lugar que estaba un pouco ao principio que non quería ir e tal, pero descubrín tamén un montón de persoas, un montón de lugares interesantes, e foi un pouco onde naceu a proposta de marchar a Euskadi e seguir estudiando. Bueno, estas son 4 historias, cada unha das provincias. Houbo máis, porque, como se ben sabedes, cando se fai un proxecto, hai veces que hai errores. É máis, un proxecto sin errores din que non é un proxecto, non? Porque non ten realmente unha proba e un error. Pois eu tuve moitos errores na construción deste instrumento que me fixeron entender que estaba facendo mal, que madeiras se podían usar dunha maneira que de outras. Realmente levoume un pouco a parte máis primitiva de min, de coller unha madeira e aprender a fender un tronco, non? Sei de moitos luthiers amigos que nunca fenderon un tronco. Cheganlles a madeira, a traballan. Luthiers magníficos, increíbles, pero non saben o que é sentir eso, e para min é un privilegio, e é algo realmente moi bonito. E como moitas de vos sabedes e moitos, cando vos tocaba fender a leña para o inverno, pois home, quentaba o corpo, pero tamén era curioso, non? Ver como colledas do monte e acababa sendo, pois, esa parte calorífica da tua casa. Home, eu non penso que hai malo chelo, verdad? Tampouco tamén vos digo, pero bueno, demos outra proposta, outra idea. Este é o vídeo promocional, para darvos o descansiño das historias un pouco, do proxecto que se vai a presentar por Arián Quinteiro, que é un documentarista, videocámara e, bueno, camarógrafo, perdón, que, bueno, pois aportou de forma totalmente voluntaria o seu traballo e a montaxe con Matías con Tomás, perdón, deste proxecto. Así que nada, espero que vos guste. Chámome Adri Pereiro e son luthier. Dedícome á construcción de instrumentos de corda frotada, onde pois intento levar o foco á construcción de violonchelos. Cando fixen por primeira vez o meu primeiro violonchelo, cambiou o meu concepto sobre a lutería e sobre o que eu entendía como que era construir un instrumento. Era un instrumento que me aportaba unha grandeza, unha sensibilidade, un contacto físico que non encontrara ata agora con nada. Traballar nel era nos tres brazos, era algo moi sensorial.
chelo Catro Historias nace co obxectivo de preservar, de manter e de dar un futuro a un instrumento como o violonchelo mediante as historias de persoas que impactan culturalmente, artísticamente, económicamente e humanamente nesta terra. Esas 4 historias están enfocadas cada unha nunha das 4 provincias de Galicia. Nesas 4 provincias obtemos de ela a materia prima con que facemos este instrumento, o violonchelo. Bueno, pois eso é adianto do vídeo que vendrá próximamente e xa vos farei chegar para que vexades. E, bueno, pois eso, tamén me gustaría dedicar isto a Arián e a Tomás, como vos comentaba, porque, bueno, foron un dos persoas que apostaron tamén por isto, que botamos moitas horas de coche xuntos, porque a montaña é dura para buscar sitios ás veces, e bueno, realmente cos que compartín, sobre todo con Arián, moitos momentos e moitas persoas que pois abriron as portas das súas casas e nos convidaron a contarnos parte do que eles sentían, xente das aldeas, e tamén me levou a coñecer a outras persoas cando atoparon a madeira era algo difícil, porque tiña moi claro que iban a ser X madeiras, pero ao final non foron. Iban a ser 4 e foron 7. Entonces, pois, bueno, pero eso quizás é o que fai, que ainda teña máis historia este instrumento para él e para a xente que o toque tamén, que, pois, bueno, polo menos espero que sea algo un pouco especial ese momento de tocar. E bueno, o obxectivo do chelo realmente non era tanto só contar as historias, que sí, que é, digamos, un dos piares fundamentales deste proxecto. Era realmente un proxecto de investigación. Detrás disto hai un proxecto de investigación acústica que está, bueno, pois respaldado pola Escola de Lutería de Bilbao, que é unha escola na que estudiei eu en Euskadi e que realmente é unha escola puntera en investigación acústica, en acústica do instrumento, e onde fomos a medir as madeiras, e onde fomos un pouco a investigar que nos estaba aportando, en que podíamos mellorar e en que estábamos fallando, non? Porque as madeiras pois teñen, digamos, uns parámetros moi semellantes en algúns aspectos ao arce, ao abeto e ao ébano. Entonces intentamos buscar un equilibrio, unha especie de así de equilibrio como aristotélico aí na metade, e dicir, bueno, pois vamos a encontrar unhas madeiras que sexan un pouco parecidas. A maiores diso, a idea, pois, como vos comentaba ao principio, é non ter que marcharnos ao norte de Italia ou a outra punta do mundo a encontrar madeira, non? De alguna forma, pois, reducir o impacto da pegada de carbono con isto, abrir unha posible liña de investigación no campo acústico, porque en violín hai moito investigado sobre acústica, hai moitísimo, realmente. De feito, un dos fundadores da Escola de Bilbao era físico, Jesús Alonso, que foi un dos que empezou a poñer, digamos, xunto a outros teóricos europeos e de outras zonas de Europa, empezaron a poñer uns números ao que sonaba, de alguna forma, por así decirlo, non? E no chelo hai moi pouco, e a mí é un instrumento que me encanta, que, como lle digo a meus colegas, a mí me flipa, tío. Pois me flipa, entonces quero ver que posibilidades hai de abrir un camiño neso, non? Unha humilde aportación, realmente, porque o tema é que queiramos e que non teñamos moitas veces barreiras a probar, non? Pois como na música, que non teñamos a barreira a escoitar música, non? De outros tipos, de outros estilos. Tamén con isto, que me gustaría, a un nivel moi micro, intentar de alguna forma dar posibilidades a pequenos aserradoiros e carpinterías de decir, oye, mira, a maiores de facer mobles, podesnos axudar a facer instrumentos, sabes? Aínda que non sea o 100% a materia local, se conseguimos un 60 ou un 70%, estamos conseguindo un logro moi importante. Porque dentro disto, aí está a parte crítica, da que eu, bueno, pois son bastante crítico. As madeiras de instrumentos musicales son extremadamente caras. O sea, para que vos fagades unha idea, para comprar un xogo de madeiras para violonchelo, canto crees que pode costar un xogo de madeiras para violonchelo? Podedes decir unha cifra, a que se vos ocurra. A ver, bueno, hombre, podes contar aí, se queredes algo, se vos ven a cabeza. Sin medo. Máis de 100 euros, e máis de 500. E máis de 1000. Un xogo pode estar en torno aos 2000 euros de madeiras. O sea, vos pensade que unha peza deste tamaño pode costar 500 euros. É dicir, é surrealista. É surrealista, é un árbore que realmente non adquire unha plusvalía hasta que se tala.
é moi fuerte. Daquela, si sabemos que o arce de Rumanía é maravilloso, pero claro, hai minas e non se pode coller tan fácil, pero tamén sabemos que hai un lobby especulativo ca madeira, por que non darlle unha oportunidade ao chopo, por exemplo, porque a madeira de fondo deste instrumento é unha madeira galega, que é o Populus nigra, que é unha madeira que se utilizou en históricos, que se utilizou en instrumentos históricos. Violín non, violín teño topado en Halla, pero viola e chelo sí. Pois este Populus nigra é moi parecido ao Populus nigra de norte de Italia. Si isto costa 800 euros e cortas un chopo aquí e che din, oye, por 50 euros leva la tabla. É un precio acorde, realmente. Eu deixo aí, simplemente. E non é por ser cutre, por pagar menos polas madeiras, non quero que me malinterpretedes, pero é simplemente ver que hai persoas que, aserraderos, especialmente na zona de guerras do oeste de Europa, moitas das mafias se dedicaron a comprar aserradoiros e vender madeira. Que eso, que de alguna forma, se temos esa posibilidade de utilizar unha madeira de aquí, vamos a darlle unha oportunidade. Non vamos a decir, no, bueno, porque de aquí non é boa. Bueno, aquí vou empezar a falar un pouco de números. Si vedes que me faz unha señal, Juanjo, vale? Si vedes que... Por que vos poño estes números? Porque me parece importantísimo para falar dun proxecto, falar dun sostén, digamos, teórico. Porque senón, a idea non é facer digamos, un instrumento meramente promocional, é crear algo, investigar sobre algo e obter datos. Hai dous números moi importantes que son a densidade e a velocidade de propagación. Vou a explicar de unha forma, espero que entendedes bastante fácil. Imaginadvos que isto é un tronco. A densidade é o peso, realmente. Vale? O peso que pesa ese tronco. Se isto fora unha pola, pois a densidade sería realmente o que pesa en centímetros cúbicos. Cando se tala un tronco, o primeiro que se mira é a densidade, que é a masa, digamos, e, a velocidade de propagación. A velocidade de propagación é o tempo que tarda un sonido en pasar dunha punta a outro, vale? O sea, este simple sonido que tarda en pasar daqui a aquí, cando se toca nunha maderita, o tempo que tarda ese sonido en mandarse dunha punta a outra é a velocidade de propagación. Que buscamos? Que sea alta, porque eso nos está indicando que o instrumento pode proyectar moito máis rápido o sonido. Pois esas dúas medidas foron as primeiras que decidín traballar. E, por exemplo, o ciprés, que é a tapa, que é a parte de diante, unha madeira moi interesante, o ciprés de traballar, sí que xa se está investigando sobre ela. E, de feito, me fixo moita ilusión descubrir que hai un luthier, non sei se en Reino Unido ou en Irlanda, que fixo unha viola de tapa de ciprés e que ten uns aportes armónicos interesantes, non? Entonces, dixen, bueno, pois a mellor se cadra é unha opción. Na guitarrería se utiliza, interesante tamén. Por que non probar? Pois, o que se mide en kilogramos metro cúbico, un abeto europeo destes, como este de aquí, óptimo é tope gama, o mellor que hai, pode estar en torno a 320, 350 kg metro cúbico. O ciprés está o que sería nunha densidade media, alta, 400 a 450 kg metro cúbico de abeto, pois sería un abeto un pouquiño pesado, vale? Entonces, pois é unha madeira interesante. O castiñeiro está en torno a 600, que é moi semellante ao arce. O arce anda entre 500 e 550 kg metro cúbico, un arce guai. O chopo, aí está na media, 554, vale? Interesante, por eso tamén entendo que o usaran no seu momento. A cerdeira é a madeira que está no mango e a voluta, que logo vou la ensino de cerca por si queredes ver. A cerdeira é unha das madeiras máis nobles que traballei hasta o de agora, e é a sorpresa completa deste instrumento. É super bonita de tallar, é super bonita en acabados e é moi agradable, é moi noble, é moi, non sei, moi interesante, hai que, se a traballas, é super bonito. E a cerdeira, pois, tiña un pelín de densidade alta, entonces sí que traballei intentando regrosar algunhas partes. De feito, leva un reforzo dentro de carbono, comprado nas Pontes, por certo, mira ti. Sí, efectivamente. O ciruelo, que é esta madeira, unha madeira moi bonita, moi interesante, que é do batedor. Ten que ter unha densidade alta, porque esta madeira negra que vedes aquí, ás veces, non flota. Sabedes que hai madeiras que non flotan? A
afunden. Pois tiñemos que buscar algo que tivera unha densidade alta, e o ciruelo anda a 750, unha madeira bastante densa, moi interesante, que formaba parte do xardín dun luthier de Lugo, do Xaneco, que é un constructor de instrumentos de percusión tradicional e zanfonas, e a cerdeira pois tamén foi aportada por un amigo luthier, por Roy, que é un chico de Pontevedra. O chopo foi a dun carpinteiro daqui de Becerrea, de Becerrea de Lugo, e logo está o teixo, que é unha maderita que está aquí e aquí, na pestana, no que lle chamamos cejilla superior e cejilla inferior. E unha parte moi pequeniña do instrumento, pero tamén moi importante. O teixo tamén ten unha densidade media, e o pino de Oregón, como vedes, é moi alta, 650, é super alta, pois íbamos a utilizala para a tapa. Que pasa? Que se a poñíamos na tapa, posiblemente o instrumento non sonase. O sea, casi podía facer un chelo de cartón que iba a sonar posiblemente mellor. Daquela, pois mira, foi o primeiro paso, que foi a primeira equivocación para decir, vale, hai que utilizar outra madeira, hai que buscar outra madeira, non? Daquela, pois, utilizamos o ciprés. Mira, vou pasar as maderitas para que as vexades. Estas son as 7 madeiras que ten o instrumento. Vale, vou las pasar por aquí para que as vexades. Collede por aí. Si que vos ides pasando por aquí, vos as deixo aquí e vos ides pasando. Mirades, se vos fijades, pombos na testa, pombos que madeira é, e debaixo pombos a onde pertenece a madeira, vale? A que parte do instrumento. Así a pasades. Hacemos un examen rápido. A ver, quen ten o ciruelo? Quen ten o ciruelo? Lede ben aí. No? Nadie ten o ciruelo? Tú tes o ciruelo? A ver. Moi bien. E que pon debaixo? A ver se les ven. Batedor. Batedor. Cal era o batedor do instrumento, te acordas? Que parte do instrumento era? No, pois mira, esta maderita de aquí, ves? Este é o ciruelo. Toca, verdad que é moi suave? Sí. É moi suaviña, verdad? Quen ten o chopo? A ver. Tú, tes o chopo. Que madeira, sabes? A ver. Que parte do instrumento? A ver. El fondo. Cal é? Este é el fondo. Ai, moi bien. Moi bien, este é o chopo. E o ciprés? A ver, quen ten o ciprés? Donde está o ciprés? Cal é destas partes? Que che pon debaixo? Tapa. Cal é a tapa esta? No, esta. Este? Con confianza, moi bien. Bueno, non vos fago sufrir máis, a ver se non se cae o chelo. Última parte acústica. Non sei se vistes no vídeo que se movía unha tapa así. Fijastes vos, non? Se movía como moi lenta así, non? Pois esos son dos modos de vibración que se estudian en acústica. Nos utilizamos dous, o segundo modo e o quinto. Básicamente, poñer un altavoz, poñer a madeira encima e sacar un sonido, que logo vades a escoitar nun vídeo. Ese sonido que se emite fai que esa madeira se mova nunha determinada forma. Pois, por así decilo, a ver, se isto é a tapa do instrumento, o segundo modo sería así. Imaginadevos que esta tapa, exagerando, se está movendo así. Vou facer cun papel que sea mellor. Imaginadevos que se está movendo así. Vale. Vistes como levantaba as alas o instrumento así, non? Que parece que iba... Pois isto é o segundo modo de vibración. Aí se metía unha frecuencia e movía así. Vale. Hai moitísimos. Na guitarra, como é plana, ten centos de modos de vibración. Os instrumentos de corda frotada, como teñen bóveda, teñen menos modos de vibración, pero nós miramos sobre todo o segundo e o quinto. O quinto, imaginadvos que isto é a tapa, moverías así. Así, vale? É como que estas partes se retraen así. Non sei se o visualizades ben ou se está costando. Bueno, máis ou menos unha idea así, non? Logo se ve na forma. E logo, os puntos que quedan que non se moven chamase puntos nodais, que están, digamos, rectos. Hai moitísimos modos de vibración. O que pasa que na acústica se estudian o segundo e o quinto, que son dous modos moi reduccionistas, porque ao final só estudian a parte dos graves. A parte dos agudos, que agora se está empezando a traballar, daí sonos por aquí, mídese nesta peza moi importante do instrumento, que é a ponte. E dándolle así golpes, tapando as cordas, buscamos que modos de vibración están movendo ao instrumento. E aí falamos a mellor de 2000, 3000, 5000 hercios, o sea, modos de vibración moi altos, o sea, moi agudos.
Nós concretamente traballamos con estos porque son os que máis información nos dan. Estos números de aquí non me vou a parar porque, bueno, se logo queredes vos comento, pero xa é un pouco máis pesado. Pero sí que vos podo decir que a parte máis emocionante para min deste momento foi ver que estos tres de aquí, vou ensinar de outra forma. Estas tres masas de aquí e estes números de aquí son de tres instrumentos históricos. Son de un Montagnana, un Stradivari e un Guadagnini, tres chelos. Aportónolos un luthier que é especializado en violonchelos. E que foi o bonito de todo isto? Darnos conta que isto é un sonido, 65 Hz, imaginados. Vale, 60, un pouco máis grave, non? Pois se vos fijades, isto é o chelo, este. Está na media, entre 60 e 65, 61. Entre 145 e 150, 135, un pouco baixo. Pero no fondo, a relación de quinto e segundo modo é moi semellante. Entón é interesante. Na tapa, fijadevos, é máis pesada. Pasaba 569 kg, é pesaduta. Estas andan en 350, 400, pero fijadevos no segundo modo. Entra na media. Que me fixo ver? Pois que as madeiras que non son as madeiras históricas que se utilizan poden chegar a un movimento acústico exactamente igual que calquera histórica. Que ocurre? Isto non quere dicir que sea ni mellor ou que sea peor ou bien, vamos a utilizar madeiras de aquí que van mellor. Non. Dinos que respetan os parámetros acústicos, pero teñen un diferente timbre. Nos están informando de que sonan diferente. Entón, pois, bueno, foi unha das partes máis emocionantes cando vimos que iban coincidindo os modos de vibración. E ya non me estindo mucho máis. Bueno, aquí tedes eso. Ahora vadelo ver máis visualmente. Non sei se escoita. Ten un altavoz de baixo aquí, que fai ese sonido. E esta zona que ten todo o corcho, isto que hai alrededor é corcho. Isto de aquí. Son puntos nodais, son puntos que están quietos. Realmente o que se move é o outro. Vou lo poñer outra vez para que o vexades guai. Vedes como se move no centro? Bueno, pois esta parte de traballo acústico que fomos a fazer a Bilbao. Isto de un violín, pero tamén para que vexades como se crean as formas geométricas estas. Podedes facelo cunha tabla de madeira, profes, já tenéis tarea, unha tabla de madeira ou unha tabla de metacrilato ou de ferro, cun arco, friccionades os laterales e crea unha forma geométrica. Ala, ya os metí marrón. E nada, bueno, vou vos enseñar unhas fotiños do proceso de construcción para que vexades. Bueno, isto é cando estaba tallando o fondo, este é o chopo, vale? O chopo de instrumento, que pois era un pouco duro, e, bueno, pois sufrín un pouco aí para traballar, pero queda moi bonitos os acabados do chopo. Isto é o taller, pois, despois de estar aí traballando coa viruta. Isto é un proceso moi curioso que fixen, que é unha madeira que tamén é galega, que está aquí. Non vos dixen como se chama esta parte, chamase filete, vale? E isto son tres pezas pegadas como nun sándwich, color oscuro, color claro e color oscuro. Logo de cerca vedelo máis guai. E sempre se compran normalmente, compranse feitos e os pós. E eu vira nun curso como facelos. E dixen, pois vou a probar a facelos. Entón, collín un cacho de madeira de maceira, que é unha madeira moi bonita, e quería teñir, e dixen, con que a tiño? Sabedes o que son estas pezas que están aquí á esquerda? E se vos digo que forman parte do carballo, non vos sonan? Cando vades a camiñar, vedes un carballo, vedes unha boliña ao lado da folla do carballo? Ora vos sona mellor, unha boliña así. Sabes como se chaman esa parte? Eso é realmente a casa dun insecto. Un insecto genera unha casa ao lado do carballo, normalmente cando está infectado ou cando está crecendo, e chamase bugallo. Bugallo. Na zona da miña nai chamanlle cucús tamén. E o bugallo, que realmente é unha protuberancia tumórica da madeira, da árbore, ten unha cousa moi curiosa, que cando a machacas, queda marrón, pero cando a metes en agua con madeira, queda negra. Ten un alto contenido en taninos e é un tinte natural moi bonito.
Entonces, con isto e con óxido de azufre, que é outro tamén, bueno, é moi potente a nivel de escurecedor, pois fixen uns filetes tinguinos, metinos nunha pota con agua e dixinos aí en remollo. E, bueno, pois tamén estos son de Quercus, o sea, de carballo de aquí, e Quercus pirenaica, de carballo do Pirineo, que hai moitísimos por aquí, teñen a folla un poquinho máis alargada. Se os vedes por aí, se colledes un, xa vedes, despois se o abrides ou o rompedes, que non pasa nada, vedes que ten dentro bichiños, insectos. De feito, mirad, este ten aquí un buratiño. Bueno, estas son tamén algunhas imaxes do proceso. O chopo o ciprésio e a cerdeira, que é a voluta. Isto foi nunha exposición en Biosbardos, ali en Cecebre, que é un proxecto tamén de agricultura ecolóxica moi chulo. E aquí foi cando empecé a barnizar. E claro, decíame un colega, e como vas a barnizar eso? Si son moi diferentes as maderas. E eu dixen, pois la verdad es que sí, como voy a barnizar? Entonces empecé a darlle voltas, empecé a facer probas, e a proba máis curiosa é que esta madeira, que é o castiñeiro, nós a veces utilizamos unha cousa para oxidar a madeira, que é vinagre, realmente vinagre, ou tamén utilizamos nitrito, que é outro componente conservante alimentario. Pois botei unhas gotas de vinagre e pasou de ser así a ser rojo, pero que ao pouco tempo puxos azul, e logo quedou en casi negro. E menos mal que fixen a proba, porque chega a ser eso e temos aí temos unha Macedonia de colores chulísima. Pero bueno, está guai, me indica que a mellor esa madeira estaba tan seca, ten 100 e pico anos, claro, 110 anos máis ou menos, pois que posiblemente non aceptará ben eses taninos de color. E este é o chopo, que tamén estaba aquí facendo o primeiro proceso de oxidación, e aquí o ciprés. E bueno, non sei se unha máis. Non, creo que non hai ninguna máis. Bueno, pois vou facer así, porque quero a última que se vexa un pouco de luz. As demais partes do instrumento, as cordas non as fixen eu, as clavijas tampouco e o cordal tampouco, son as únicas partes que son compradas. Bueno, e a ponte, como curiosidade, hai dúas pezas móviles e hai unha peza da que non falamos do instrumento, que está dentro. Non vos sona que hai unha peza no instrumento dentro que fai unha labor moi importante e ten un nombre moi bonito? Cale, como se chama? A alma, moi bien, moi bien. Pois aquí a alma vai de aquí a aquí, vai por dentro, e a única peza, esa e a ponte, que son de madeira de abeto e de arce, dos que utilizaron nos históricos. Era como darlle un pequeno guiño, non? E son as únicas dúas pezas móviles tamén, de madeira do instrumento. Así que nada, pouco máis que contarvos, espero que estiveredes a gusto, que non fora moi pesada a charla, que vos animase a coñecer un pouquiño máis do que temos aquí, das madeiras que temos aquí, que vos animedes a coñecer máis sobre os instrumentos de corda, que son moi interesantes, e bueno, que disfrutedes e que está a vosa disposición o chelo cando queirades tamén para tocar, en cualquier momento, para min é un placer. E nada, non sei se tedes algunha dúbida, algún comentario, algunha crítica, algunha queixa, tamén encantado, vamos, de escoitarvos. Bueno, pois entonces, como non hai dúdas e vexo vos que vos apetece escoitar, vou vos facer spoiler, o instrumento sí que sona, vale? Pero vai no facer sonar un compañeiro colega e gran músico, bueno, grandes músicos, aquí Campello e Juanjo, así que nada, vou vos deixar con eles, vamos a quitar un momentiño isto de aquí, verdad, para estén máis cómodos.